Gústame moito os detalles, creo que eso vaise ver na cea. O deporte, entrear, a preocupación pola alimentación. O primeiro que vou a facer, levalas a correr. A facer ejercicio! Xa sabes que o meu son os elfos. O fundamental que busco eu hoxe é que vivades unha experiencia e cando recordedes este día, pois que recordedes o que hoxe sentistes, non? Non é o meu estilo, a miña forma de cociñar, nin a miña forma de comer. A mí encantoume, a verdade.